era visto. A promesa. Onte morreu a señora Pía. Tiña máis de 100 anos e era a inimiga número 1 de dona Hortensia. As malas linguas din que esa morte non se chorou moito en casa Anselmo. Brinda, Anselmito, brinda que hoxe un día grande. Eu brindo, mamá, brindo, pero non me parece moi cristián brindar pola morte de alguén. Non digas andeces pusilánime. Ademais, se a bella esa morreu, foi porque eu mesma pedinllo de arriba. Pediches o señor que a levara. Non só iso. Ademais, ofrecíme a ir a San André de Teixido se a bella esa arría no inferno. E aí o ves. Mira, tío, o poder dos santos. Pero agora hai que cumprir a promesa. En fin, xa verás que ben se senta o cambio de aires. Sobre o cambio de aires hai dúas noticias, unha boa e outra mala. Ai, sí. A mala é que non só me ofrecín a ir andando, senón que, ademais, ofrecíme a ir de xeonllos. Pero, mamá, como se che ocorre ir de xeonllos a San Andrés de Teixido? Vas reventar as pernas. Aquí onde entra a parte boa, sí. Resulta que lle mandei un mail ao Vaticano e contestaronme dicindo que como era reumática e moi bella, que podía pasarlle a promesa a outra persoa. Mira ti que práctico sistema. Agora o difícil vai ser dar cun alma cándida que queira sacrificarse por ti. Anselmito, brinda, brinda, polo ben que che van sentar o cambio de aires. E claro, xa nin se me ocorre pensar na posibilidade do engano. Ao santo podería ser, pero enganar a mamá, imposible. Me digo, cantos kilómetros hai ata San André de Teixido? 40 leguas, Puscas. 40 que? 200 kilómetros, ignorante. 200 kilómetros? Pois non a ser fácil facelos a gatas. Home. Eu, si quere, podo recomendarlle algunha táctica respiratoria para grandes camiñatas. Dende a miña experiencia... Pero cala a boca, payas, que experiencia. Se levas 15 anos aí arrimado que non deixa la barra nin que che maten. Sí, rapaces, esta pode ser a miña derradeira aventura. A miña idade... marcho do Chino Yun, a ver se lle compro un taca-taca ou algo. Até sempre. Non me enfermo. Ala. Estou pensando eu... Cala a boca, Lino, por favor, deixe de pensar e cala a boca. Cala a boca ti, Moncho, déxeme falar ata o final. Digo que estou pensando eu que se dona Hortensia lle pasou a promesa a don Anselmo tamén lle podría pasar a outra persoa, Claro, alguén que non ten tan cascado, alguén máis novo, máis preparado, pois non é mala idea, Lino. No, nada mala, Sí, señor Lino, és un xenio. E sabes por qué? É porque vou ser eu o que lle diga a don Anselmo e vai-me estar eternamente agradecido e vai estar en débeda comigo para sempre. Sí, Moncho, pero mira unha cousa, ti tens que ser consciente que hai un claro risco. É un risco de que? Nin risco nin nada. Oiche, graza, Lino, que tan bo es cando te pose. Amigos. Moncho, escoita, Moncho, E que risco ia haber? Ningún. Don Anselmo vaime deber un favor dos grandes. Mira ti que risco. E tal como fixo súa nai, podería facelo vostede. Eso podería ser, sí, señor. Claro que tería que atopar algún imbécil que aceptase ir de xeonllos ata o quinto pino, eso sí. Eso non vai ser fácil, No. Que va, Moncho, estás equivocado. Diso trabucaste completamente. Atopar un imbécil que vaya por min ata San Andrés e Teixido non é nada difícil. Nada difícil. A culpa xa é miña. Ali non hai no que deixar falar e escoitalo sempre ata o final. Sempre. Ti non és vendado, Xa, muller, xa. Perdeu unha impaciencia, que queres? Se deixara falar ali, non xa está. Que nin lino nin lona, tío, que tiñas que facer era plantarte diante de don Anselmo e dicirlle que non vas. Sí, claro, sí, como se fose tan fácil, home. Mira, o que teño que facer é mandar a outro no meu sitio e xa está. Si, pois dimo a mí, xa verás que resposta levas. Non pensaba en ti, precisamente. É lo en que pensabas. Hola, que tal? Buen días. Que nin se cho corre, Mira, ti que tanto xe ten meña. Que non, home, que non, que se perde, que acaba en Francia. Regalo xa paga extra do banco. Enteira. Enteiriña. Feito. De que estades falando? Deixei no almorzar en paz antes de darlle a noticia. Que non
Escúchame, que non moi. E és novo. Estás nunha forma física imponente. Que che custa? Pero papá, pero que non vou facer, que non vou saber facer iso. Pero mira, a ver, que eu andime sempre de pé. Sempre toda a vida andime de pé e nunca andime de xeonllos, que non creo nin que saiba andar de Como non xeonllos. vas saber andar a jatas, payaso? Logo, como ves o botellón? Pero papá, que non é tan sincero andar de xeonllos. Mira, xa verá, vou facer unha demostración porque, mira, ui, ai, mira, aí vai, o primeiro, ui. Ves como non é tan fácil? Ui. E se soubese andar de xeonllos, seguro que se perdía polo camiño e non volvía nunca. Nunca na vida. A min tanto me ten menos a veces, pero eu non lle podo facer eso á nai. Mira que non saber andar a jatas, Xa está a cría dos porcos saben andar a 4 patas, home. Por favor, ata tiña pensado pagarlle. Pero, claro, ante semellante imposibilidade psicomotriz, non hai maneira. Como? Que pagas porque che vayan a San Andrés de Teixido? Pago 200 euros e máis o billete de volta. Ar, carallo, vou cheo. Ei. Mira ben o que dis, Puscas, que non é ir de paseo, Cala a boca, Lino, en que te metes? Oxe, ti ben sabes que eu sou un home de palabra. E máis nestes asuntos, sabes? Non che vou fallar a ti, nin ao santo, e moito menos a dona Hortensia. Vale, pero a ver, vas ou non vas? Arranco agora mismo. Quédame aquí pendiente do bar. Veña. Arrancou tan decidido que nin tempo me dou a preguntarlle un día pasar a noite. A tal hora xa debeu de pasar a chompán. Calquera día sácano na galega. Nestes tempos xa non hai quen cumpra esas promesas, Agora, como ya han quedado as perniñas, Mira de que teño. El San Andrés de Teixido é legítimo, Sí, hombre, sí, pero cala a boca, payaso, cala a boca que vai practicar a ver se aprendes a andar a jatas antes do branco. Aí non mo crees? Pois acabamos de dar Puscas agora mismiño. Como? Pero Pusca xa está de volta. Pero non faz caso, mira que está endrogado, perdido, está trastornado. E o que dis? Pois Puscas acabo de velo agora mesmo, que está abrindo o bar. É ben sabido que eu non lle concedo crédito ningún a calquera das burradas que se lle pasan a Kevin pola cabeza. Pero nun asunto como a este de tanta magnitude non se pode evitar a comprobación dos feitos in situ. Así que estás aquí, era certo. Serás trampolleiro, meu home. Pero outro máis, pero vamos a ver, home. Fun e volví, pero eu non lle vexo tanto misterio. Pero vexo eu, misterio, Puscas, porque a mí non me dan as contas. Ti non podes ir e volver de San Andrés de Teixido de xeonllos no mesmo día. Claro, a ver, conta como fixeche, Fittipaldi. Pero claro, pero é ben fácil. Subes ao bus, fun cara á parte de atrás para non molestar, de xeonllos, e xa está, alá me fun. Pero como fuche no bus, home? De xeonllos. Pero, e digoche unha cousa, non é fácil aguantar o equilibrio, Porque pasando Cedeira hai unhas curvas cara arriba que... Todo o tempo de xeonllos, que ainda teño o menisco algo tocado, me parece. Pero así non vale, Puscas, ti non podes montar en bus. Pero vamos a ver, pero tate calado, pero que explicacións te teño que dar eu a ti? Entendes? Eu con quen teño que falar é co dona Hortensia, que xa o sabe todo. Falache con a Hortensia? Claro que falei, tu peinas según baixei do bus e lle contei toda a peripecia. Tal, que che dixo? É dicir, non dixo nada, escoitaba. Pasa que se iba poniendo cara así como de enoxada, quedou como enfadada. Que dis, tío, onde cumprí unha promesa, debía estar alegre. Pero xa sabedes como son as vellas ricachonas que non hai que nas entenda, vela. A vella cabreouse tanto comigo que lle tiven que prometer ir a Lourdes. A Lourdes. Sei que está lá pola parte dos Pirineos. Sabedes, non? As montañas esas que soben no Tour de Francia. Unha desgraza, amigos. Sei que non hai ómnibus para ir alá. E xa parece que me está tirando algo ao xeonllo esquerdo. Era visto.